Comenzamos entón, non? Sí. Bueno, boas tardes ou case boas noites a todos. Presento antes de nada, eu son Borja Barriga, son xornalista deportivo e invitaronme Manuel en concreto a presentar a Carlos Tairo e o seu último libro, O penalti de Jukic. Non sei se sou a persoa máis aceitada para presentar a Carlos, porque coñecino fai 10 minutos, pero tendo en conta que levo uns anos escribindo sobre fútbol, si podo reflexionar un pouco sobre este deporte e sobre o libro, despois de lelo, obviamente. Antes de nada, supongo que todos coñecéis a Carlos, pero bueno, profesor de Ciencia Política, además de escritor de Ciencia Política de la Administración na Universidade Autónoma de Madrid, e ten escrito aproximadamente medio centenar de libros, non sei se leva a conta exacta. Algo así. Sí, por aí andamos dunha temática variada, non? Teño por aquí apuntado dende libros sobre a Unión Soviética, sobre Esquerda Unida, sobre a desintegración de antiga Yugoslavia, sobre o capitalismo, Kosovo, sobre Estados Unidos e Irak, sobre a globalización, a Rusia de Putin, a Unión Europea, o nacionalismo español, ese que parece que non existe, non? Parece que só existe o nacionalismo galego ou vasco-catalán, parece que tamén existe o español, sobre a crise, o anarquismo, sobre o poeta portugués Fernando Pessoa, o 15M, a consulta en Cataluña, Ucrania, Portugal, o filósofo Walter Benjamin, e agora sobre o fútbol, non? Obviamente é moi fácil, moi sinxelo, cando alguén ten que pensar en fútbol e literatura, non? Pensar en, sobre todo, por lo menos eu, en Eduardo Galeano, non? E rescato unha frase de Galeano que dicía algo así, que dicía: ¿en qué se parece el fútbol a Dios? Y respostaba: en la devoción que le tienen muchos creyentes y en la desconfianza que le tienen muchos intelectuales, ¿no? Para aquelas persoas como eu escribimos e falamos moito, demasiado seguramente de fútbol, pois é un apoio anímico que sente como Galeano, evidentemente, tamén como Carlos Taibo, pois acérquense a este mundo complicado, non? E antes de deixar falar a Carlos, que obviamente é o protagonista deste acto, e despois de ter lido o libro, simplemente, quería facer unha reflexión que tamén fan Víctor e Pedro, que son os protagonistas, non, desta obra, que un pouco, a evolución que tivo nos últimos anos, nas últimas décadas o fútbol, non? Básicamente creo, unha opinión personal, obviamente, pero que o gran segredo do fútbol, o éxito do fútbol reside en dúas cousas, fundamentalmente, non? Que calquer persoa pode xogar o fútbol, este deportes, es alto, baixo, gordo, flaco, áxil ou non. En outros deportes é moito máis complicado, non? Se queres xogar o baloncesto tens que ter unha altura determinada, se queres nadar é importante que seas ben fornido. O fútbol non é así, non? E outra das claves seguramente máis importante, que sempre foi o deporte do povo, non? Era moi barato xogar o fútbol, con unha simple pelota podían xogar 20, 40 ou 50 rapaces, ou incluso de pelota, porque eu recordo que na escola, cando guindábamos a pelota a casa do lado, tiñamos que seguir xogando coas laranxas que tiñamos no laranxo do patio, non? Non fai falta nada para xogar o fútbol, entón, obviamente, a xente sen recursos podía tamén competir en igualdade de condicións con outra xente con moitos máis recursos. Iso está desaparecendo porque segue sendo moi sinxelo xogar o fútbol, pero non é tan sinxelo xa acudir ao fútbol, non? Antes acudían as clases baixas, sobre todo a ver os partidos, e agora cada vez é máis complicado. Aquí temos o exemplo co Celta, pero pasa co Celta, pasa con outros clubes, non? O fútbol mercantilizouse, e máis que un deporte é un produto máis, e, por exemplo, aquí en Balaídos, pois nos últimos anos aproximadamente reduciuse a asistencia en 2.500, 3.000 espectadores, e a resposta do clube o pasado verano, por exemplo, foi subir o prezo dos abonos un 20%. Parece que non entenden cal é o problema. Remato así, simplemente, os deixo con Carlos, que obviamente é o autor, o protagonista, estamos todos desexando escoitalo, e nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a ti, Borja, tamén aos amigos e as amigas da librería e a miña editora A Través. Onte estiven a presentar este libro en Santiago. Confesei que a miña tarefa me parecía difícil,
se quer se cexa por unha razón. Tiña que falar diante dun público que, ao menos nunha primeira ollada, estaba configurado por dous grupos humanos diferentes. Dunha banda os siareiros do Deportivo, os siareiras, e doutra banda os activistas da AGAL, da Asociación Galega da Lingua, que é a editorial que está, a organización que está por trás da edición deste libro. E xa partía do suposto de que eses dous grupos humanos as máis das veces tiñan pouco que ver entre sí, e o meu propósito fundamental era satisfacer máis ou menos as demandas esperáveis dos uns e dos outros. Hoxe aquí teño un problema adicional, que non só están os activistas da GAL, os siareiros do Deportivo, sino tamén, supoño, algún siareiro do Celta, de tal maneira que teño que contentar a tres grupos que, case por definición, son incontentables. Direi en relación cos últimos, cos siareiros do Celta, que este é un libro amigável, que é un libro ben humorado, de tal maneira que non creo que ninguén poidase sentir ofendido, mesmo se tivese unha visión extremamente pechada das cousas. Un dos dous interlocutores, este libro artéllase sobre a base de un diálogo de mensaxes de correo electrónico entre un profesor lisboeta e un profesor galego que reside en Madrid, afirma en determinado momento, non sei se con bo criterio ou non, que os galegos da emigración non reproducimos esa xenreira entre o Celta e o Deportivo que é tan común aquí nas dúas cidades. Tal vez porque a saudade polo país fai que sexamos máis tolerantes. De feito, desde hai 2 anos, sempre que xogan o Deportivo e o Celta, reunímonos en Madrid, unhas 30 persoas, a ver o xogo e a cear ou comer despois. A metade máis ou menos do Celta e a metade do Deportivo, e a verdade é que nos chinchamos, naturalmente, senón non ten ningún sentido a operación correspondente, mas todo é absolutamente amigável e civilizado, polo de agora, non presulgo que pode acontecer no futuro. A ver, vou vos contar 5 historias diferentes. Este é o segundo libro que eu publico na Través. Os dous libros son singulares, na medida en que remeten a materias nas que eu non adoito traballar, dixéchelo ti antes, non? Cando publiquei o primeiro deses libros, que era un volume de ensaios sobre a vida de Fernando Pessoa, o poeta portugués, eu debía estar preparado para enfrentar unha pregunta dos xornalistas, que foi a que me fixeron, porque unha persoa que normalmente traballa sobre o capitalismo, o decrecemento, o colapso, escreve un libro sobre Fernando Pessoa ou agora escreve un libro sobre o Deportivo da Coruña. Confesarei que non teño ningunha resposta convincente. Direi que gosto de fútbol, que gosto do Deportivo, direi tamén que falo de cote coa xente de fútbol e que teño certa teima encamiñada a colocar sobre o papel moitas desas conversas. Mais teño a certeza de que isto que os estou a contar, xa o dixen hai un momento, non é unha explicación convincente de por que este esforzo de artellar un libro desta natureza. Supoño que por trás hai tamén un elemento de activismo lingüístico. Na miña cabeza está a idea de que se cadra sería saudável que algún rapaz, siareiro do Deportivo ou do Celta, collese nas súas mans este libro, que é un libro, desde o meu punto de vista, fácil, sinxelo, frágil, e chegase á conclusión de que o galego internacional no que está redixido é tamén a súa lingua. Non sei se esta é unha loucura pensar que tal cousa pode acontecer, mas, en fin, por que non pensar en loucuras? Alén diso, eu considero que é inevitável formular unha pregunta en relación con unha obra como esta. É un texto de ficción ou é un ensaio encuberto? Cando Valentín Faxín, que se encarregou da tarefa de revisar lingüísticamente este libro, me escribeu por primeira vez, preguntou se a historia era real, algo que foi para min un orgullo, non? Dixen, teño algún futuro como romancista realista, non? Mas tiven que desenganalo e dicerle, non, a historia non é real, non existe o profesor portugués, tampouco existe o profesor galego residente en Madrid, aínda que é certo que boa parte das historias que se contan no libro son reais, ou polo menos foron escoitadas nos beizos de outras persoas. Penso, de calquera xeito, que a fórmula epistolar da que botei man xustifica a tese de que é unha especie de ensaio camuflado. Digo de outra maneira, se alguén quixese escribir unha historia do Deportivo da Coruña,
improbablemente, se sentise interesado por algunha idea formulada neste libro, podería citar o libro de maneira tranquila, aínda que non sexa un ensaio formal. Pídovos de calquera forma que non xulguedes as miñas capacidades literarias, nin para ben nin para mal, cun arranxo ao resultado deste libro, porque entendo que é un divertimento, non vou máis algo. Cal é a segunda observación que quero facervos? Esta vai para os activistas da GAL, fundamentalmente. Nas páxinas iniciais desta obra hai unha mensaxe un pouco misteriosa que di así: este libro está escrito nunha variedade galega do portugués, non sendo as intervencións da personaxe lisboeta que están redixidas nunha variedade lusitana. Tento explicar que significa isto. Paréceme a min que a novelística galega contemporánea é moi pouco realista desde o punto de vista lingüístico. Por que digo isto? Porque ben sabedes que boa parte das conversas que se desenvolven no país desenvolvense nunha mestura de español, galego e iso que adoitamos chamar castrapo. E porén, iso normalmente non ten traducción nos textos literarios. Ollo que non estou a enunciar unha crítica. Pareceme lóxico que non a teña. Ainda por riba, se a lingua está minorizada, deturpada, castigada, sería o colmo que introducísemos de cote o español nos textos literarios. Mas ás veces, en sentido contrario, é difícil acreditar no realismo de determinados textos. Cando dous membros do Consello de Administración dun banco ou dunha grande empresa están a falar en galego, a historia é pouco realista. Cando fan dous gardas civís, se cadra é algo máis realista, mas nunha primeira ollada isto non encaixa ben. Cando Faxín, el que mencionei hai un momento, me escreveu para asumir as súas tarefas de revisión desta obra, perguntoume se desexaba que afortalase a condición lusitana da lingua do profesor de Lisboa e que fixese outro tanto coa condición galega do profesor galego residente en Madrid. O meu primeiro arrouto foi responder que sí, que me parecía ben, tanto máis canto que, en certo sentido, eu xa camiñara por esa canle. O profesor portugués escreve 2, o profesor galego escreve 2. Mas despois, repensando a cuestión, decidín que estaba ben a primeira parte da súa proposta, mas que prefería rexeitar a segunda. Por que rexeitar a segunda? Porque o portugués no que escreve o profesor galego de Madrid é, en sustancia, o portugués que escrevo eu. E é un portugués, alguén dirá, deficiente, marcado pola influencia do galego e do español. Mas a min parecíame interesante reproducir iso, en vez de tentar corrixir o texto para que saíse nun padrón sintáctico e lexical portugués perfeito. Isto que veño de contarvos, desde o meu punto de vista, propón un problema interesante, que é isto das linguas correctas ou incorrectas. No mundo da GAL hai unha admiración moi merecida polo meu colega de universidade en Madrid, Juan Carlos Moreno Cabrera. Unha admiración que surxe dos seus libros sobre o nacionalismo lingüístico. Mas hai un libro de Juan Carlos intitulado Sobre la dignidad y la igualdad de las lenguas, un libro de leitura moi recomendable, que analiza críticamente este tipo de presuizos que temos en relación coas linguas que aconsellan concluir que hai linguas bonitas ou feas, complexas ou simples, que hai linguas correctas ou incorrectas. De tal maneira que se cadra estaría ben que mantivésemos certa distancia con respecto a este tipo de leituras tópicas. Terceira observación que quero facervos. O libro surxe da percepción de que o fútbol é unha materia moito máis interesante do que parece a efeitos de falar sobre moitas cuestións diferentes e de facelo, aínda por riba, de forma axeitada, de forma relevante. Permitideme que subliñe que hai 3 ámbitos onde eu vexo con moita claridade este fenómeno. O primeiro fica moi ben retratado no prólogo maravilloso que Carlos Calvo, desde o cárcere, en Asturias, escreveu para esta obra, onde subliña a dimensión de xeración de identidades, de producción de conciencia e de resistencia frente a unha chea de atropelos. Esta dimensión é moi interesante. Antonte recibí unha carta de Carlos Calvo
onde el confesaba que lendo este libro se decatou do relevo que hai anos a figura do superdeportivo, no seu caso, en materia de xeración de orgullo nacional ou de orgullo local, poñamos o adxetivo que queiramos. Non podemos desbotar esta dimensión, aínda que, claro, para dicelo todo, moitas veces o fútbol é algo completamente diferente, non nos enganemos, non se trata de idealizar o que é o fútbol como se fose unha fonte permanente de bondades. A segunda dimensión é a relación do fútbol co humor. Eu encontrei moita xente que aproveitaba o fútbol para desenvolver estrategias humorísticas desde o meu punto de vista moi afortunadas. Un dos interlocutores do libro cita, lembrará Borja, que unha vez estaba a ollar un telexornal e apareceu unha noticia que daba conta de como as dúas equipas canarias, o Tenerife e a Unión Deportiva Las Palmas, xogaban unha partida en Tenerife na segunda división. E había na bancada unha xigantesca faixa que rezaba en español, decía: las islas merecen dos equipos en primera, 2 puntos, Tenerife y Mallorca. Claro, isto indica, por un lado, maldade inevitable, mas por outro lado, talento na maneira de elaborar as cousas. O interlocutor menciona tamén que hai algo así como 15 anos, estando na Coruña, comprou unha entrada para ir ver o Deportivo en Riazor nunha partida que disputaban o Deportivo e, curiosamente, o Tenerife, que se sentou na zona de socios e tiña xusto detrás de sí unha figura prototípica no fútbol, o xiareiro dunha equipa que odia a morte a súa equipa, que pasa toda a partida queixándose do mal que xogan, do inútil que é o treinador, e este, en singular, odiaba aquel centrocampista tan talentoso e caótico que tiña o Deportivo, Yalmiña, o brasileiro. E pasou toda a partida castigando a Yalmiña, algo que tiña tanto máis mérito canto que Yalmiña non xogaba. A miña interpretación persoal era que este home estaba sometido a unha muller dominante na casa que non lle deixaba dicer absolutamente nada e chegou á conclusión lexítima de que pagando 12 euros podía ir desfogarse ao campo de fútbol e regresar máis ou menos libertado para aturar as 2 ou 3 semanas seguintes. A terceira e última dimensión interesante do fútbol é que, desde o meu punto de vista, permite falar con persoas coas que de outra maneira probablemente nunca falaríamos. E permite falar de fútbol e tamén de cousas que non son o fútbol. E isto teredes que convir comigo que é máis interesante do que podería parecer. Por dicelo de outra maneira, é un mecanismo de sociabilidade ben interesante. Paréceme que esta terceira dimensión é a que está por trás de boa parte dos textos incluídos neste libro. Permitidme que vos propoña un exemplo. Hai unha visión dos feitos que surxe de aquí, de Vigo, e que alimenta a tese de que o Celta é unha equipa popular, enfrentado ao Deportivo, que sería unha equipa que retrataría a condición da súa cidade, a Coruña, unha cidade de señoritos, requintada, por empregar o adxectivo español que se cadre o máis axeitado, pija, non? Pareceme a min que quen se senta na bancada en Riazor ten que decatarse a xiña de que as cousas non son así. Quen está na bancada de Riazor? Os proletarios coruñeses do Monte Alto, de Monelos ou da Ronda de Nelle, os labregos das Mariñas e de Bergantiños. Se teño que ser un pouco literario, os mariñeiros da Costa da Morte, ainda que isto xa é meter aquí un pouco de fábula. De tal xeito que sospeito que o público de Balaídos e o de Riazor son moi similares, que non hai moitos motivos para distinguir. Non sei eu de cando ven esta imaxe da Coruña como vila señoritil e requintada. No libro, un dos interlocutores cita Roberto Ar, o escritor argentino, que viaxou pola Galiza, se non estou errado, a principios da década de 1930, pouco antes da Guerra Civil. E esa imaxe de comparación entre as dúas cidades xa estaba, aínda que sospeito non con tanta forza como agora. Arl confesa sentir simpatía polos vigueses, que considera que é xente traballadora, afasta un pouco o seu criterio dos coruñeses, que desde o seu punto de vista están entregues ao dolce farniente, non? Eu teño a intuición de que a presenza do Xeneral Franco nos veráns coruñeses despois da Guerra Civil, con certeza acompañado da Jet Society do momento,
é unha explicación interesante para dar conta de onde ven esa imaxe da Coruña. A Coruña, debo salientar, antes da Guerra Civil tiña un poderosísimo movimento republicano, mas admitiré de bo grao que os republicanos podían ser señoritos requintados. Mas unha vez li, e parece que o dado é certeiro, que a Coruña era a capital de provincia española na que a CNT anarcosindicalista tiña, en termos comparativos coa UGT socialista, unha presenza maior. E claro, combinar o señoritismo, a condición requintada, os pijos, coa imaxe do anarcosindicalismo parece que é unha tarefa literalmente inabordable. Qual é a cuarta observación que quero facervos? Se alguén me preguntase cales son as figuras coas que identifico a etapa gloriosa recente do Deportivo, respondería con 3 figuras. A primeira, obvia, é a de Arsenio Iglesias, que me parece que é unha rarísima figura de consenso entre o mundo do Celta e o mundo do Deportivo. Non provoca animadversión en lugar ningún. Ainda que é verdade que cando era treinador do Deportivo provocaba moitas polémicas. Ben sabedes que era hiperdefensivista, de tal maneira que as cousas non eran tan bonitas como as vemos agora. Arsenio é un home do rural, e nunca o ocultou, de retranca infinita. Onte en Compostela agromaron anécdotas dabondo sobre Arsenio e a súa maneira de ver o mundo. Alguén contou que un día o Deportivo perdeu no País Vasco por 4-3 e un xornalista lle perguntou: moitos goles, non, Arsenio? Sí, 4 e 3, 7. Era así, ben o sabe. Non sei por que falo en pasado, porque sabedes que vive, non? Era tamén a antítese do que algúns chaman o fútbol moderno. Rexeitaba de maneira manifesta a figura do gañador nato, entre outras cousas porque nunca lle tocou exercer de gañador nato. A mí me parece que non hai retrato mellor da figura de Arsenio que algo que aconteceu o día do penalti célebre de Jukic, cando se presentou na sala de imprensa no estadio de Riazor e todos os xornalistas se levantaron e aplaudiron. Isto é inédito no mundo do fútbol hoxe, non? As relacións entre os medios e os treinadores adoitan ser tensas. A segunda figura é un xogador de fútbol chamado Mauro Silva. O outro día entereime de que hai pouco se organizou un inquérito, non sei se serio ou non, entre siareiros do Deportivo para designar o xogador que desde o seu punto de vista retrataba mellor a historia do clube. E saiu de maneira significativa Mauro Silva, que conviredes conmigo que non é esos xogadores de primeiro plano que levan o glamour de... É verdade tamén que ese inquérito probablemente era en certo sentido injusto, porque claro, a maior parte dos votantes non sabían quen eran algúns dos xogadores históricos do Deportivo, Acuña, Botana, Moio, o propio Arsenio. Desde o meu punto de vista, Mauro Silva reflectiva un compromiso manifesto con un clube que é bastante raro no mundo do fútbol de hoxe. Estivo 13 anos na Coruña, e creo que varios deses anos era fácil afirmar que era o mellor centrocampista defensivo do planeta. É verdade que onte me corrixiron que houve un momento en que pensou abandonar o clube, mas non está clara demais a historia. Parece que a súa muller tiña unha enfermidade e non sei se iso encubriu algo de algunha oferta do outro clube importante. Eu identifico Mauro Silva co fútbol colectivo. Pero non tiña o glamour de Bebeto, de Fran, de Yalmiña, de Rivaldo, mesmo de Valerón, mas era o representante claro de alguén que xoga colectivamente en proveito dun proxecto tamén colectivo. A terceira e última figura é o público de Riazor. E non o digo por eses tópicos que son absurdos, e que se desenvolven en todas as cidades que din que é un público moi culto, que valoriza o fútbol preciosista, que sabe moito, entón son parradas. Digo por algo que aconteceu as 2 veces que o Deportivo perdeu a categoría os últimos anos. Foi moderadamente sorprendente que o número de socios e de abonados crecese na segunda división, algo que acarretaba que aí había algún tipo de compromiso colectivo que polo menos se revelaba nos momentos de perigo. Onte en Santiago alguén me reprochou amigablemente que debía ter engadido unha cuarta figura, que era a de Lendoiro, e eu entendí perfectamente o argumento. É verdade que o Deportivo gañador
non se pode entender se é a figura de Lendoiro. Vexamos as cousas como as vexamos, non? Digamos que como xestor deportivo nunha certa dimensión é un xenio. Claro, ben sabedes que hai outra que é ben diferente, non? Un home que deixa unha débeda de 146 millóns de euros, non? Que obriga a pensar que hai por detrás de todos estes éxitos e os triunfos, non? Mas en calquera caso, si teño que admitir que na hora de retratar o que foi o Deportivo está tamén a figura de Lendoiro, aceitareino cos meus prexuizos no que atinxe a mercadorización do fútbol, a idea de que isto se foi visiblemente das mans, o que ti dixeches, isto da como se poden subir os abonos dun clube de fútbol cando a xente está deixando de ir ao campo, non? É unha maneira de ver as cousas pouco racional. Cal é a quinta e última observación que quero facervos? Outro día, o sábado, estiven no Bernabéu vendo o Real Madrid Deportivo, que sabedes que terminou con un resultado lamentable para o Deportivo, mas eu saí moi satisfeito, porque foi a primeira vez en moito tempo que me pareceu que esa equipa tiña alma. É un conceito que emprego bastante cando falo de fútbol. Hai equipas que xogan ben o fútbol, que ganan os partidos, mas non teñen alma. Son profesionais que desenvolven o seu traballo competentemente. E outro día no Bernabéu pareceu que a xente que estaba aí sí que tiña alma. Se estaba xogando algo máis que o seu salario. E eu había moitísimo tempo que non apreciaba eso no Deportivo. É verdade que na primeira volta da tempada pasada, con Víctor Sánchez del Amo, o Deportivo xogaba ben o fútbol, era unha equipa competente, mas alma non tiña. Tamén é verdade que cando Fernando Vázquez, hai uns anos, se fixo coa dirección da equipa na primeira división, no último posto, en situación dramática, había algo que sí, que cheiraba a alma, a certa épica de botar adiante nunha situación extremamente difícil. Mas a mí me parece que para identificar alma en sentido forte, no caso do Deportivo, teríamos que viaxar a década de 1990. A época gloriosa, nunha equipa pobre, con un treinador do mundo rural, de tal maneira que me sentí reconfortado. O Deportivo deste ano é unha equipa moi extraña, e caótica en rendemento e resultados. Iniciamos a tempada coa imaxe de que era unha equipa que se defendía ben, mas que era incapaz de marcar un gol. Tanto máis despois de que marchou Lucas. E agora, curiosamente, a imaxe é a contraria. É unha equipa que fai moitos goles, mas ten un buraco gigantesco na defensa. Eu de cando en vez fago estudos estatísticos sobre estas cousas. Cheguei a dúas conclusións sobre esta tempada. Nos 5 últimos xogos, o Deportivo estivo en todos eles por diante no marcador en algún momento. E só gañou un deles. Nos 13 primeiros encontros desta tempada, 2 empatounos a ceros. Dos 11 restantes, en 7, de novo, estivo por diante no marcador e só gañou 2 deles. E gañounos porque marcou os goles correspondentes nos minutos finais, de tal maneira que o rival non tiña tempo para reaxir. De tal maneira que a miña conclusión é revolucionaria. Se o Deportivo quer gañar os partidos, o primeiro que ten que facer é non porse por diante no marcador. Porque o rival inmediatamente lanza cara adiante, descobre a debilidade endémica da defensa do Deportivo, empata, e non só empata, abusa e vai polo segundo gol, de tal maneira que a desfeita está aí. Bom, a alma que vin outro día invita a ser moderadamente confiada no futuro. O Fabril é un curioso nome este do filial do Deportivo nunha vila onde non hai ninguna fábrica, mas por iso é curioso, non? E por iso é bonito. Gañou 5-0, xa sei que alguén dirá aquí que o Fabril xoga en terceira división e o Celta B xoga en segunda B, de tal maneira que non hai nada de que presumir. Bueno, eu espero que dentro de 20 anos teña que escribir outro libro sobre outro penalti, espero que neste caso entre a bola na baliza, que reflecta que o Deportivo gañou o seu segundo campeonato, mas confeso-vos que non tería ningún problema en escribir, entre tanto, no medio do camiño, outro sobre o primeiro campeonato de Liga do Celta. Os galegos de Madrid somos así. E isto non é unha declaración retórica, é de verdade. Se cada non sería o mellor intérprete do que fai o Celta, mas a boa intención fique sobre a mesa. Obrigado por terme escuitado. Creo que é o momento das preguntas. Evidentemente eu teño algunhas que facer, o meu traballo é facer preguntas, pero creo que o máis interesante é que se sabes vos que preguntedes o que dirades a Carlos. Quen se anima?
me animo para quebrar o selo. Eu queria saber de todo esta análise. Teño que decir que a partida non gosto do futebol, non polo desporto na mesma, sino polo fenómeno que vos propios describichedes, non? Que se foi un pouco da fotografía, claro, que se foi partida na misa. Pero a mí gostaba que, Carlos, que fixeras, primeiro teño que decir que adorei da palestra, que refletira sobre o fenómeno do futebol así en xeral, non? É dicir, como nesa dimensión antropolóxica, quero dicir, a xente cando acude os campos de futebol, os estadios, é dicir, como se encoleriza, como se vincula, como se manifesta, como purga, non? É dicir, como ven a ser, en certo modo, o futebol como unha especie como de campo de batalla, non? É dicir, qual é a tua opinión neso? Como está encuadrado nesta sociedade? Está tan mercantilizado, tan plastificado, iso que xa ultrapasamos iso? Gostaba de escutar a tua opinión. Ti tamén podes responder, Sí. No, eu quería dicir unha cousa, solo non quería interromper, pero é verdade que iso antes, Carlos ten toda a razón, hai moita xente que vai directamente a un campo de fútbol, pero tamén a un pabellón a ver un partido de balonmán ou de baloncesto a desfogar directamente. Xente coa que te cruzas pola rúa son xente pacífica e completamente normal e transformanse no campo de fútbol e empezan a berrar no segundo a insultar a... Non, pero o comentario, a pregunta que vou facer, o comentario, é dicir, non a estou dirixindo dun xeito pexorativo, non sei se me explico, non quero dicir que sexa un elemento necesariamente poluente da sociedade, pero que está aí, non? A ver, o primeiro que debo subliñar é que a xente ten pleno direito a non gostar de fútbol. Isto é unha evidencia, porque ten que ser moi fanático para non comprender que a alguén non lle interesa iso. As persoas con unha bola dándolle... é evidente. Por que a xente vai ao fútbol e, en efeito, reproduce este tipo de conductas e reproduce o que Galeano chama a linguaxe da guerra? Supoño que unha primeira interpretación é que é para compensar moitas das falencias da nosa vida cotidiana. Como non podemos facer a guerra de maneira manifesta na nosa vida cotidiana, compensamos meténdonos con Yalmiña durante 90 minutos, tanto máis que sabemos que Yalmiña non se vai decatar, non vai facer nada contra nós. Alén diso, hai un mecanismo psicolóxico que creo que pasa pola cabeza de calquera que vai a un campo de fútbol, en xeral nunha competición deportiva. Ainda que non sintamos nada por ninguna das equipas enfrentadas, aos 5 minutos xa sabemos que vamos con unha delas. As máis das veces non saberíamos explicar por qué, porque as nosas opcións son irracionais. Por que o son do Deportivo e Borja é do Celta? Bueno, podíamos decir, pois porque a miña familia ven da Coruña e a túa supoño que de aquí. Claro, isto é fácil de explicar. Mas moitas veces as opcións son... Un dos interlocutores do libro conta que... Bueno, esta é unha historia miña, en realidade, que eu relato en terceira persoa. Eu estudei en Madrid, nun colexio da zona nobre da cidade, e todos os meus compañeiros eran do Real Madrid, excepto un rapaz que era asturiano, de Ubieu, e eu que era medio galego. E entón decidimos conscientemente asumir unha adhesión futbolística distinta da mayoritaria. E este home decidiu que era siadeiro do Vetusta, que era o filial do Ubieu. Era curiosa a opción tamén, non era o Ubieu, que era un equipo de primeira división, era o Vetusta, non? E eu decidín que era do Lemos de Monforte, non? Tiñamos problemas daquela para saber como quedaran as nosas equipas. Tiñamos que escoitar a radio pola noite, o domingo, saber como, a ver, un momento determinado, decía os resultados de terceira división a Radio Nacional. As nosas equipas sempre gañaban, porque non tiñamos ninguna obrigación de dicer a verdade. E o Madrid ás veces perdía. Este mecanismo carece tamén certa vontade de distinguirse dos demais. Eu digo, nun terceiro estadio, que sempre é conveniente que a xente vai algunha vez ver un partido de fútbol. E que sexa un partido de fútbol destes broncas. Porque impresiona. Non me atreverei a afirmar que impresiona agradablemente, porque non ten por que ser necesariamente así. Mas ese é un espectáculo que obriga a pensar en moitas cousas. E que, de novo, teño que recoñecer que ten dimensións negativas, as que ti dixeches en un momento, mas que ten outras que son anódinas, vou dicer así. Respeitáveis, sin máis.
A outra dimensión, a última que me ven á cabeza se vencella co iso do humor que mencionei antes. Eu creo que o fútbol, saudablemente administrado, é unha maneira moi inteligente de relacionarse coas persoas e que obriga a manter algunha distancia frente a esta leitura que só ve os elementos negativos e animais de confrontación, que, por certo, o fútbol moderno curiosamente intenta acantoar, intenta terminar con eles. Se cadra por razóns ás veces respeitáveis, mas, a ver, creo que o conto no libro, as dúas últimas veces que xogou o Deportivo en Vallecas, que é un campo de fútbol moi curioso, moi interesante, con xente moi singular, eu fui con un grupo de amigos e areiros do Rayo Vallecano. E no primeira desas partidas, o árbitro pitou un penalti a favor do Deportivo. En condicións normais, pois, os siareiros do Rayo Vallecano terían berrado o árbitro, hijo de puta, me cago en tu puta madre. E como xa sabedes que agora está prohibido insultar nos campos de fútbol, sabedes que o que berraban estes berraban: non estoy de acordo, estoy de acordo, que era antítese desta imaxe da linguaxe da guerra, ainda que era verdade que era unha antítese irónica, non? É dicir, en realidade é máis insultante berrar non estoy de acordo que berrar me cago en tu puta madre, cabrón, non? É dicir, antes, volto ao principio do que dixen destas xuntanzas de deportivistas e celtistas, dixen, se nesas xuntanzas non hai un punto de ironía e de pique, non ten ningún sentido. Podemos ir ver un partido entre o Manchester United e o Everton, e danos igual. Ten que haber esta dimensión nalgún grado. Naturalmente que o criterio saudable é utilizarla de maneira razoável, non? Se terminamos aí agredíndonos verbalmente, pois a cosa non ten... E saber onde chega isto e onde non ten que chegar, ás veces non é tarefa sinxela, non? Claro, repito algo que dixen antes. Seguro que alguén podería dicer que a imaxe do fútbol que eu trasladei aquí é unha imaxe cariñosa, saudável, da dimensión respeitável, que hai outra absolutamente noxenta, isto é evidente, non? Que ten que ver co que estás preguntando. Non direi que os que non mantemos esa imaxe noxenta somos persoas máis equilibrados que os que van a Riazor para, pagando 12 euros, resolver os seus problemas psicolóxicos máis elementais. Bo, resolver, unha maneira de falar, non resolven nada, non? Porque tamén aquí hai certa soberbia desde determinado criterio intelectual que ve estas cousas con o fútbol como cultura, non? Onte decía alguén en Compostela que estaba farto dese tipo de análisis de xornalistas que decían que Leo Messi leía tal autor, e dicían, que me importa o que lea Leo Messi, a mí o que me interesa é o que fai nun campo de xogo, e todo o demais. Mencionou tamén que Pau Gasol parece que todas as entrevistas di que está lendo un libro, e curiosamente sempre o mesmo libro desde hai 10 anos, algo que parece que obriga a saber onde estamos. Sí que é verdade o que dicía Carlos, posiblemente cando falei antes dos aficionados non todos son así, pero sí que é verdade que o fútbol ten unha parte moi negativa, tamén a mercantilización da que falábamos antes, de personaxes como Cristiano Ronaldo, ou sobre o que se construen moitas informacións hoxe en día, a maioría delas en sentido, non? Obviamente tamén moita culpa dos medios, creo que sobre todo os medios nacionais, non? Que falan máis da última noiva de Cristiano Ronaldo, ou do coche que comprou Messi, ou de calcora cosa que non ten que ver co deporte en sí, pero tamén, eu decía, el ten partes positivas. Eu creo que o fútbol que ten unha capacidade para unir tamén a xente que é pouco habitual, non? Se calquera aficionado do Celta ou do Deportivo viaxa a, eu que sei, a Australia e atopa ali a outra persoa cunha camiseta, non? Do seu equipo, seguramente comezarán a falar, a chegaránse, non? E comezarán a falar non só de fútbol, senón de moitas outras cousas. É unha capacidade posiblemente de unión igual a que ten a propia terra, non? Se encontrome en China cun galego, tamén comezaremos a falar polo mesmo, por un motivo similar, non? Obviamente esta é a parte máis bonita, seguramente, do deporte. Eu estaba aquí en Vigo cando xogou o Celta co Standard de Liexa hai 3 semanas ou así. E lembro que estábamos nun pub pola noite e entrou un grupo de uns 30 siareiros do Standard. Eu non sei se eran salvaxes ou non, mas eu estiven a falar con dúas persoas e pareceronme persoas ben interesantes, respeitáveis. Non falamos do fútbol porque eu teria votado pestes do Celta, obviamente, profesionalmente, mas esta imaxe tamén de que o siareiro que viaxa a un país afastado, por definición un bruto que non sabe nada, pois, claro, o fútbol tamén é un procedimento de turismo
con unha excusa tan respeitável como calquera outra. Estivemos a falar da situación lingüística en Bélxica. Bueno, pues isto... Para isto dá o fútbol tamén, non o esquezamos. Mira, te quería facer unha pregunta, a ver ti en que... Si estás de acordo, claro. En que encuadras ti esta típica frase sempre relacionado con o mundo do fútbol, co tema político? Darlle circo al pueblo, non? Entonces, eu quixera saber en que encuadras iso, no fútbol, no proceso ou no modelo antigo, ou neste fútbol xa tan mercantilizado, tan profesional, tan, bueno, tan de moda que agora, non? Televisións... Quería saber a tua opinión. Nos dous mundos, creo que iso do Panem e Circenses está presente, non? O fútbol tamén é un procedimento, non nos enganemos de achantar as aparentes divisións de clase, non? Todos somos do Celta, todos somos do Deportivo, aínda que na cidade na que vivimos as diferencias de clase son bestiais e que podo ter eu que ver con Lendoiro? Pois probablemente nada, mas, sen embargo, polo camiño o fútbol se xera unha imaxe unificada de que todos estamos no mesmo, que é bastante delicada, non nos enganemos. Lembro que, por certo, cando houbo, lembraredes, en Francia, hai como 10 anos, moitas liortas na rúa que queimaban carros, apareceu nun xornal de Madrid unha entrevista co alcaide de Marsella, preguntábelle por que en Marsella non se manifestaba con o mesmo relevo ese nivel de protesta popular, e dixo, a miña cidade queimanse carros todo o ano durante todos os anos, e dixo, mas nós temos aquí un mecanismo de emprego seguro que é o Olympic, a equipa de Marsella, que é un elemento unificador que reduce as tensións. Mais, hai outra dimensión interesante por trás do que ti plantexas. Eu teño a impresión, retrátao ben Carlos Calvo no seu prólogo, de que o fútbol está a escapar ás clases populares para debir un fenómeno de clases medias. En realidad, o que ti dixeches da suba dos prezos dos abonos do Celta, creo que subrepticiamente ten isto, porque non nos interesa esa mugre das clases populares, queremos que sexan xentes cultas, que non tan a bronca no campo de fútbol, de tal maneira que, de maneira un tanto sorprendente, aqueles que debían ser as víctimas do Panem e Circenses, os proletarios ou os labregos, están a desaparecer do fútbol e probablemente están a iniciar algún tipo de rebelión frente a isto, que consiste en abandonar os estadios, porque é dramático, corríxeme se estou errado, mas parece que agora as televisións exixen dos clubes que cubran ao menos a parte da bancada que aparece retratada na televisión, é dicir, se a xente está nos laterais, non pasa nada, pero obrigan a xente a xuntarse para aparentar que os campos de fútbol están cheos de xente cando non están. O outro día, o Bernabéu non estaba cheo, e ollo que ia un equipazo da Coruña que era... Ainda que tamén había outra dimensión que me lembro agora do Bernabéu. Eu pensei se habería nese campo de fútbol alguén de Madrid. Que era alucinante, eran todas as linguas do planeta, son turistas que enchen as bancadas do campo de fútbol. E dá tamén que pensar, non? É que nen sequera son as clases medias, son os turistas que pagan 70 euros por unha entrada e que van facer turismo. E ademais tiña xusto xunto a min un israelí que aínda por riba era siareiro do Real Madrid, así, xa non se me ocurre ningún tipo de perversión maior imaginable, non? Creo que está a mudar algo por aí subterráneamente sin que nos decatemos de maneira plena e que a mudanza pode ter algún efecto subvertidor sobre o que coñecimos do fútbol como teo. Non sei como vesti isto. Isto das clases traballadoras progresivamente desprezadas, ves isto tamén ou non? Sí, a ver, o que dicía o comezo, dende o momento en que o fútbol convertese nun negocio, non interesa a xente que non ten recursos. Para que? Se ti queres xente que compras camisolas e que pague moito dinheiro para ir ao campo, sobre todo que pague para ver o partido na televisión, porque ao fin e ao cabo os clubes viven hoxe en día da televisión. O Celta recibe este ano 47 millóns de euros da televisión e somente 4 polos abonos dos seus afeccionados. De xeito, cando anunciaron que ian subir os precios, o propio presidente do clube decía que en realidade esa subida non supuña nada para eles, que non iba a solucionar ningún problema. Tanto máis absurda, non? Sí, tanto máis absurda. Sin embargo,
para calquera aficionado, sobre todo se non ten recursos, unha subida de 100 ou 200 euros o ano é moi importante. É o que dicías ti, evidentemente, se o que queren é vender o fútbol, necesitan xente con recursos nas gradas ou vendo os partidos diante da televisión. O problema posiblemente é que un equipo de fútbol sen xente no seu estadio, sen afición no seu campo, non ten moito sentido. Un problema grave. É verdade o que decías da Liga, que a Liga sanciona os equipos que non teñen un porcentaxe mínimo de afeccionados nas gradas que poden ser a través da televisión, un pouco sin sentido, porque tamén a Liga é a que con horarios complicados para ir ao fútbol cos nenos, que moitas, bueno, algo que moita xente ten feito toda a vida, non é moi complicado ir ao fútbol para as 10 da noite, ou uns lunes ás 9 da noite, bueno, todo camiña o que fan tanto os clubes como que fai a Liga, a responsable de organizar o campeonato, para que cada ano que pasa vaya menos xente aos campos. A temporada pasada, como media, canta xente foi a Baleidos os partidos da Liga do Celta? A temporada pasada, falo de memoria, pero en torno a 18.000 espectadores. Mais ou menos. E ten Baleidos 29.000. Pouco máis da metade. Más preguntas? Ti non podes falar. Fanáticos non queren. Unha pregunta e unha proposta. A pregunta é a tua opinión sobre os tertulianos deportivos que nos acosan despois das jornadas deportivas, e a proposta é para cando a figura de David Vidal que pode dar, penso que a outro libro por lo menos. Antes de que responda Carlos, digo que participo en tertulias habitualmente, pero non quero condicionar a tua resposta. Sabedes que eu teño unha xenreira especial contra os tertulianos en xeral, non particularmente contra os deportivos. Supoño que en realidade os deportivos non me importan tanto, porque é unha materia máis frívola de discusión, de tal maneira que si este pensa isto, o outro é igual, non? Mas é verdade que últimamente vin algunha tertulia televisiva e son realmente canos. Hai algún personaxe que supoño que actúa, non? Que insulta directamente os demais, bueno, falan todos ao mesmo tempo, non te decatas do que di un, do que di outro. E se hai alguén que ten algo realmente interesante ou parece, normalmente supoño que o largan inmediatamente, non? Lémbrame que non ten nada que ver con isto, ou sí que ten que ver. Hai moitos anos, o día dunhas eleccións presidenciais norteamericanas, fui un convidado que tempos aqueles a ir a un debate en televisión española para analizar o resultado das presidenciais. Falo do ano 2004, creo que era. Estaban un representante do Partido Demócrata e outro do Partido Republicano, Josep Piqué, que fora ministro de Asuntos Exteriores do Partido Popular, e Diego López Garrido polo Partido Socialista, e un profesor da órbita da FAES, e eu, sentados. E eu lembro que a miña primeira intervención foi para dicer que, acolléndome a unha opinión que formulou no seu momento Gustavo de Arístegui, este home que está agora procesado, que fora voceiro de Asuntos Exteriores do Partido Popular, o Partido Demócrata norteamericano é unha forza política nos nosos termos ideolóxicos de centro-esquerda, e pergunteime entón onde ficaba o Partido Republicano, co que mantiñan unha relación tan sólida aos nosos gobernantes. En ese momento salta Piqué, que o tiña enfrente, e di que é ignominioso que se pode afirmar tal cousa na televisión pública. E uns minutos despois, ábrese camiño a un descanso e fora de microfones, que o que pensades que me di Piqué. Dime, me ha parecido extremadamente desafortunado lo que has dicho, aunque tengo que reconocer que en sustancia tienes toda la razón. Que es así, dice. Bueno, chegou o momento do descanso, dos 6 ou 7 minutos, e o moderador, que era Pedro Piqueras, amonestounos. Dixo que o programa non funcionaba porque éramos demasiado correctos e educados, que tiñamos que interrumpirnos, que semana anterior houbera un debate sobre os matrimonios gay, e unha lesbiana radical e unha católica integrista estiveran a piques de chegar as mans, e iso coincidiu coa máxima audiencia do programa. Cando eu falaba, Piqué decía, escoitábase por detrás, que barbaridade, que barbaridade. E cando el falaba, eu decidín facer o mismo, mas subliño que era
amistoso, é dicir, que era un teatro, non? Cada quen representaba o papel correspondente, que supoño que é o que agochan estas tertulias, non? Claro, alguén dirá, se o que queres é informarte sobre a deriva dunha xornada futbolística, telo difícil a través disso, non? Porque non... Ainda que... Bueno, claro, eu ia dicir unha parvai, é dicir, que a maioría dos seareiros des equipos o que lles interesa saber como quedou a súa equipa e quen marcou e que minuto, de tal maneira... Mas non é verdade, non? Hai moita xente que sigue e que... Tamén descubrín no seu momento que os medios de comunicación normalmente procuran tertulianos que sexan singularmente agresivos e que non gosten a xente. Porque iso xera un mecanismo de atadura. Dicir, ti despois no bar podes criticar agremente a este señor porque parece que todas as cousas que din están por completo fora de lugar. Teño de todos os xeitos, Rubén, que ollar máis tertulias deportivas porque non estou moi afeito. O de David Vidal xa o falamos. Mira, non sei se ti como personaxe sabedes quen é David Vidal. Eu non. É un treinador galego que pasou por 20 equipas diferentes. Normalmente a todas as levou a categoría inferior. Hai unha frase de David Vidal que a mí me parece maravillosa, di: para empatar hai que salir a ganar. Eso retranca el estado puro. E como esas, se non o sabedes, en YouTube está cheo de vídeos de David Vidal a cada cal máis demencial, literalmente. Mas o tipo é simpático, non? Un día, onte dixou alguén que lle preguntaran que cal era o seu heroi futbolístico, dixo: o meu heroi é o Papa. Un venado sin límites. Fai pouco, Gudel, o ex delantero do Celta, coincidiu con David Vidal no Compostela, nos seus últimos anos como futbolista. Bueno, Gudel xa xogaba ali e o equipo non iba moi ben, incorporaron como entrenador a David Vidal. Entón, no seu primer adestramento, empezou a colocar os xogadores no campo, colocamos todos na zona defensiva, na zona defensiva, e dicía: ahora tío, lateral dereito, tens que darlle forte o balón ata outra esquina do campo e o delantero a correr. E fixeron este exercicio varias veces, no? Ata que David dixo: non, home, non, que non imos xogar así. Estaban todos asustados. Madre mía, que eu que foi a hacer. Eu vi un vídeo onde lle explicaba a un avanzado, un dianteiro negro, o tamaño da portería. Dicíalle: son 7 metros e 62 centímetros, é de altura. E remataba a dicir: todo isto que che contei non sirve para nada. A quen lle importa canto mide a portería? De verdade que tería que ser un vídeo con un CD-ROM que recollese as grabacións, porque a xente non acreditaría que hai un tipo así que é capaz de facer esas cousas. Non sei se é do Celta ou do Deportivo. Creo que é do Deportivo. É do Deportivo? Creo que sí. Temía. Eu só dicir que a última partida de futebol que vin foi un encontro do Sporting Estrada e o Deportivo Juvenil, ambos os dous. E foi unha maravilla. Non sei que se agora teñen alma dentro de 5 ou 6 anos, como son esas rapaces, home, tamén os contrincantes eran o Sporting Estrada, que non... Pero foi moi bonito, xogan moi ben, son unha maquinaria moi adestrada. Aí xa sabes que na Coruña hai moitas queixas que se dedican ao Fabril e xogan todos cataláns. E unha desas taimas que entran a... que non hai galegos, ou que hai moi poucos galegos, que é un pouco curioso, non? Unha equipa filial de xunto, lógico que se nutre da canteira propia, ainda que a canteira propia do Deportivo é unha desfeita constante. Neste caso creo que o Celta claramente ganou a partida correspondente, con todas as farencias que xogadores importantes deu a canteira do Deportivo nos últimos 25 anos. Fran, bueno, deu algún xogador máis con certa caraques, Fran, os demais, diga que aí, claro, este é unha das saíbas de etapa de Lendoiro, non? Tanto diñeiro que tiña que non lle interesaba para nada a canteira. E mesmo estes anos, cando xa non teñen cartos, a lógica máis elemental diría: tedes que tirar da canteira, porque senón isto non dá. E non parece que acaben de tirar, non? Este treinador vasco, que se supón que... Por certo, tamén, a observación lingüística sobre o treinador vasco. Era un home que, cando dirixía o Eibar, se caracterizou polo seu compromiso lingüístico co euskera. Tivo problemas.
Tan difícil é pedirlle a un treinador vasco que faga un curso de galego de 3 meses e que se exprese nas roldas de imprensa. Mas este é un problema endémico do Celta e do Deportivo. Cando ven aquí un treinador que é falante español, que ven de fora, eu non coñezo ningún exemplo de ningún treinador do Celta ou do Deportivo que fixesen un esforzo mínimo de expresarse na lingua do país. É verdade que tampouco fan os treinadores do Barcelona. É verdade, non? Cando aí a presión social e política é máis forte, mas creo que sería algo rentable en termos de imaxe. Claro, alguén dixo onte con ironía en Santiago, na Coruña votaría no Axiña, non? Se empezase a falar en galego diría marcha, que aquí non, ainda por cima, por riba separatista, non? De tal maneira que, bueno. Pero no Barcelona teñen por contrato, de feito, entender o catalán e máis falalo en cuestións de atención á prensa, na prensa do país. Sí, mas tú coñeces algún exemplo de alguén que fixese de facto isto? Rijkaard, o entrenador holandés, o fixo en catalán, falando dun moi recente. Mas o Tata Martino nunca vin que falase en catalán en nada, non? Cando se presentou a súa presentación, as primeiras verbas as deu en catalán, todo completo, ata o final da rolda de prensa. Sí, Martino. Bueno, aprendería o de memoria. Home, costume do que a defensa do idioma, claro, pois sí, son detalles que hai que ter en conta. Tampouco creo que iso interese moito divulgado nos medios nacionais. Se usan a lingua nos medios propios, non creo que iso os medios estatales, os medios españoles, os medios non creo que lle interese ese tipo de publicidade lingüística. Que de feito... Depende do medio que pregunte, responden nas salas de prensa. Prefieren falar en inglés ao medio e o interés da noticia que poñer unha pregunta dun medio catalán. Iso é... Nos tempos que vivimos é palabrita de Jesús. Vamos agora a poñer en dúbida na Santísima Trinidade. Na Coruña sabedes que temos un xogador que se nega sistemáticamente a falar en español. Luisiño, me parece que non sabe. Entón, expresase sempre en galego portugués. Mas, lembrades, os casos dos brasileiros do Deportivo, que o normal era que falasen en español. Cando a lógica lingüística máis elemental decía, non sempre facían, é verdade que hai unha anedota de Mauro Silva, o ano que o Deportivo gañou a Liga, era a confusión entre perto e preto. O xornalista da TVG preguntoulle, Mauro, a Liga está cada vez máis preto, non? Cada vez máis negra, me xo bastante perto, non? Bueno, pois deixamos. Tomamos un vídeo. ¿Sabes qué vamos a hacer? ¿Qué has hecho? Sí. Sí, sí. ¿Por qué te pusieron el reloj? Bueno. Ya.